Boa tarde, estou hoxe aquí para explicar unha iniciativa que queremos levar nas vindeiras eleccións municipais no noso programa electoral. Esta iniciativa ten que ver coa programación da Biblioteca Municipal que está situada no Mosteiro. O primeiro que quería dicir é que o BNG de Meis nos sentimos super orgullosos da nosa biblioteca municipal. A nosa proposta sería crear unha rede de voluntariado para acercar o material que ten a biblioteca a outros puntos do concello, aproveitando outros centros culturais que hai en outras parroquias ou, salas que teñan uso público. Tamén, outro punto sería crear unhas mochilas viaxeiras donde material que ten a biblioteca extra, sobre todo material relacionado co Concello de Meis, se levaran a outros puntos do Concello de Meis. Tamén crear uns bibliopuntos donde, por exemplo, cando hai días de feira ou cando hai actividades no Concello, como festas ou feiras noutras zonas do Concello, crear un bibliopunto onde a xente poida coller libros ou se poida apuntar para a biblioteca ou facer o carné. Isto sería un pouquiño por encima a nosa proposta. Agardamos que vos interese.